L1 en concreto é pois anuncio de parada, anuncio de precaución, cando está a señal en amarelo. Ten 3 segundos para pulsar ese botón. Si non o pulsa, o tren párase automáticamente. El recibe unha señal acústica e luminosa na cabina e pulsa o motor como dando conformidade que se enterou desa señal acústica e luminosa. A velocidade era entre 108 e 118 km/h. El confirmou que as señales indicaban que por aí tiña que pasar a un 30, polo tanto, un exceso de velocidade, aí non, eso fijo. O que hai que saber é se é por causa do maquinista ou se é por causa mecánica. O ASFA básico consiste en que cando o tren pasa por unha baliza, esta baliza emite unha señal acústica e luminosa que o maquinista ten que recoñecer na cabina, como que dan o enterado de que sabe perfectamente que señal acaba de pasar. O ASFA digital está implementado no tren, non nas balizas da vía, é un software máis complexo, incluye unha curva de freado, que no caso de que as indicacións das señales pois lle digan ao maquinista que ten que reducir a velocidade pois a 60 ou a 30, se o maquinista non o fai nun lapso de tempo, o ASFA actúa e reduce esa velocidade. O ARTMS, que xa é o máis avanzado que temos nas líneas de alta velocidade, pois xa é o mismo tren que frena. Vai, ten unha curva de frenado e o mismo tren, según o punto kilométrico por onde se atopa, pois vai facendo a curva de frenado el mesmo. Quedan moi poucos, creo que non chegan nin un 10%. Quedan, bueno, entre eles, o que fai o percorrido máis longo seguramente sexa este, o de Vigo Porto.